Bueno, pues... Eh... Vamos a grabarla como siempre, después veremos si la subimos o no, si tenemos sitio. Vale, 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 vale. Vale, nos vemos ahora, dejo esto de detenido. Venga. Bueno, pues eh, buenas tardes a todos y bienvenidos o bienvenidos a una nueva jornada de las eh, jornadas técnicas que estamos facendo desde la Academia de Ciencias Veterinarias de Galicia. Hoxe temos eh, eh, o ponente, o académico, don Luís Couto Lorenzo, que nos vai a falar sobre as solucións digitais no control oficial da carne. E para presentar o ponente temos eh, o académico tamén, José Luís Factor, ao que xa lle cedo a palabra. Adiante, José Luis. Hola, ah. boas tardes a todos a todas. Eh, bueno, pues, eh, supoño que se me ve, se me escoita. ¿no? Si, sí, si, sí, correcto. Vale, pues, eh, bueno, pues é un placer presentar esta tarde nestas estas conversas da Academia a, a, noso, noso compañero Luis Couto Lorenzo, que é académico correspondente dende ano, dende ano 2016, Eh, bueno, é unha persona pois, pues, a que coñezo ben porque levamos non en vano uns 25 anos traballando mesa con mesa <laughs> eh, por lo tanto creo que coñezo casi tamén como a súa dona <laughs> eh, bueno, para facer así unha pequena semblanza de... teño que decir que é unha, unha persoa pois, pues, con gran inquietude intelectual, eh, sempre está implicado en novos proxectos, en novas ideas. Eh, Por exemplo, eh, bueno, sempre, desde hai pois, xa moitos anos participou sempre pois, en, en proxectos como foron eh, participou como coordinador do Congreso de Encontros Veterinarios e Portugueses que se celebraban en, en Silleda. Eh, en membro, foi membro do, do Comité Científico da, do Congreso Internacional de Autocontrol Causal en, en Bilbao e en Vitoria nos anos 2010 e Etcétera, un hombre muy implicado en todos estos, estos aspectos. También, como actividad de docente, pues, eh, participó como, como docente en infinidad de, de cursos, eh, tanto de formación interna dentro da, de la Dirección General de Saúde Pública, como en otras comunidades autónomas, también en cursos dirigidos a inspectores. También participa, participa como ponente en distintos congresos. Eh, por ejemplo, uno de los últimos que me consta fue pues, una la, eh, la Jornada de la Sociedad Española de Seguridad Alimentaria en Salamanca, etc. Bueno, eh, también tengo eh, bueno, gran cantidad de publicaciones eh, en revistas técnicas, en congresos. Eh, tengo que destacar. Pues fundamentalmente tamén o, o libro, o seu libro que é un libro de cabeceira de moitos inspectores eh, en toda España, que se chama Auditoría de Sistemas da PPGC, como verificar os sistemas de gestión de inocuidade alimentaria. É un libro que xa vai pola súa segunda edición, e que bueno, pues ten gran mérito pola aceptación que ten entre entre os compañeros. non? Eh, por último, resaltar a súa disponibilidade que ten sempre a súa implicación para participar en cantos proxectos se lle ofrecen. Por exemplo, forma parte do grupo de auditores internos da Dirección de Saúde Pública, da Dirección Xeral de Saúde Pública. Eh, bueno, forma parte de todos os grupos de traballo que se lle propoñen, como, por exemplo, membro do grupo de investigación de abrochos, de orixe alimentaria, da Dirección Xeral de Saúde Pública, etc. En fin, penso que para facernos unha idea do perfil do oponente é suficiente. Eh, sin máis, pues, damos de paso para, para esta charla con este título tan suxerente, digamos, de solucións digitais no control oficial da carne, que estamos eh, con gran expectación para saber a que se refiere. Gracias. <laughs> Moi ben, moitas gracias, Pepe. Pois, eh, a ver, o título este ten que ver con... Bueno, grazas pola presentación e grazas a Academia por, por darme esta oportunidade de, de vir aquí a falar deste de, de tema que penso que, que pode ser interesante de cara ao futuro e a resolver determinados problemas dos, dos que me vou referir agora. O título en sí, o que quere decir é que hai de determinadas tecnoloxías que se poderían aplicar para uh, mellorar o control oficial da carne e a inspección da carne. E iso, iso é o que imos desenvolver agora. Eh, a ver se se me pasa aquí a presentación. Ben, que inventen ellos. Esta era unha frase que dixo o profesor Unamuno, xa hai moitos anos, e que é unha frase evidentemente bastante desafortunada dentro do, bueno, de outras intervencións que ten el máis gloriosas, non? pero que decía que, bueno, que deixáramos os demais países que inventaran que nos logo xa seguiríamos eh, aproveitándonos deses inventos. A verdade é que é unha frase desafortunada porque, bueno, hoxendía o que se pretende é que, que se promova a innovación eh, tecnolóxica, non? e estar abertos ao a, a, que as novas tecnoloxías están a traer, eh, incluso que isto se está acelerando cada vez máis. Entón, eu son dos que pensa que non todo está inventado, senón que hai cousas que, que se poden probar, que se poden experimentar, sempre que teñan unha utilidade. Ten que ver eh, a inspección da carne, evidentemente. Entón, si partimos da base do, do regulamento 625, onde di que a inspección antemortem, pois, bueno, vemos que pode ser realizada no matadoiro, como podemos ver aquí, por un veterinario oficial, co cal eh, que poderia contar coa xuda de auxiliares oficiais. Eh, ben, sabemos que en Galicia ni en España esta figura está desenvolvida, pero en principio figura que existe. Non, non obstante, aí na letra B, vedes que no caso de aves de curral e lagomorfos, esa inspección ante morte, Podería ser realizada por un veterinario oficial ou ben, cando existan garantías suficientes, baixo a responsabilidade do veterinario oficial. Quemos ver agora que significa baixo a responsabilidade. Moitos supoño que xa o tedes claro. E igualmente, fala de inspección post que pode ser realizada por un veterinario oficial, baixo a supervisión do, dun, dun veterinario oficial ou ben, se existen garantías suficientes, baixo a responsabilidade do veterinario oficial. Cando decimos baixo a responsabilidade do veterinario oficial, quere decir que o veterinario oficial asigna o, o exercicio desa de tarefa a un auxiliar oficial, pero que non ten por que estar presente. Entón, é un, abre xa unha posibilidade de que non estea presente nesa inspección post-mortem, por exemplo. Se si falamos, de, en cambio, baixo a supervisión, sí si que está presente eh, nas instalacións durante o tempo necesario para exercer esta tarefa. Por tanto, empezamos un pouco con esta distinción e como se vai abrindo a posibilidade de que non sempre teña que estar o veterinario. Ata agora sí que está, non se, está, non se puxo isto en marcha ainda. Non? temos tamén este documento eh, publicado a final do ano pasado, que é unha guía de orientación para Para determinar a mostra representativa que habería que inspeccionar en un matadoiro de aves de curral e de lagomorfos, que foi coordinado polo noso académico Carlos Franco, e entre outras cousas nesta guía de orientación, ademais de dar as bases para calcular esa mostra representativa de aves que, que sería suficiente para determinar pois, pues, a aptitude de, das partidas que se, que se sacrifican, Eh, ten interesante decir Eh, literalmente di que a normativa actual admite varias opcións a hora de levar a cabo a inspección post-mortem de aves de curral e lagomorfos. Pode ser levada a cabo por un veterinario oficial, por un auxiliar, baixo a responsabilidade do veterinario oficial, como falábamos antes. Lembrar que esta figura do auxiliar oficial ainda está por desenvolver. O terceiro punto di por persoal do matadoiro, cumprindo unha serie de requisitos, o sea, se se dan unha serie de requisitos e de circunstancias podería facelo ese persoal do matadoiro ou ben a inspección post dunha mostra representativa de, da partida. Non? E se vai abrindo o habano de posibilidades que existen a hora de levar a cabo unha inspección postmorte. Ben, eh, non sabemos que, que na comercialización da carne e especialmente nos circuitos curtos de comercialización da carne, é dicir, aquela na que o gandeiro pretende eh, distribuir eh, o seu produto, o produto eh, obtido dos seus animais, pois este sería un pouco a cadea de comercialización, é dicir o gandeiro leva os seus animais ao matadoiro, no matadoiro se si ten unha sala de especie anexa, o despezaría eses produtos e os daría de novo este gandeiro que faría como distribuidor dos seus produtos. Para isto, como sabemos, require unha autorización sanitaria e unha eh, simplemente se é un distribuidor pois pode ser que nin sequera teña instalacións pero bueno, se vai requerir un registro sanitario non? como vemos é un circuito curto por, bueno, porque intervenha solamente eh, un intermediario e xa vai directamente ao consumidor existe outra variante que é moito máis interesante para o gandeiro que é cando el eh, consigue eh, ou faixe cunha sala de despezamento ou pois seja, por unha parte ten os seus animais pero por outra eh, autoriza unhas instalacións como sala de despezamento e entón el ten un control moito maior do seu produto de cara ao cliente e isto pois, permite sacar moita máis rendibilidade, defender moito máis a calidade do seu produto e ter moito máis valor engadido. Isto sabemos que é así, bueno, polos comentarios que nos fan pois a xente que está a realizar xa esta cuestión. Pero ben, aquí o gandeiro ten que levar os animais ata un matadoiro que moitas veces está moi distante de onde ele está, porque, como sabemos, moitos dos matadoiros comarcais pois, desapareceron en Galicia e tamén isto tamén pasou en comunidades do Estado Español. E logo, a súa vez, o matadoiro ten que volver a outro camiño que as canais. Isto pode supoñer moito, non solamente o transporte dos animais, co que afecta para o seu benestar, e logo tamén a volta das canais e todo o transporte e o gasto e o tempo que iso supone hai algúns gandeiros que comentan que iso, ás veces, se, se son poucos animais, non lle chega a compensar. Entón, empezaron a aparecer eh, alternativas. Non? Unha alternativa pois, eran os matadoiros móviles. Pois, bueno, había que autorizalos, había que homologálos, eso está, en principio, non hai problema, sempre que cumpran determinados requisitos, xa coñecemos eh, deseños de, de matadoiros móviles, xa temos unha idea de como poden funcionar, E entón, aquí, bueno, pues todo moi ben, o matadoiro móvil chega a, a onde están os animais, realiza o sacrificio e logo ese gandeiro, se si ten unha sala de espezamento, pues xa eh, faría os seus especes, os seus lotes de produtos para a súa comercialización. A cuestión está en como dotamos o servizo veterinario a estes matadoiros móviles. Ese é un dos problemas que hai, que están sobre a mesa, non? A raíz da publicación do Real Decreto 1086 do ano 20, pois vemos que tamén se admite unha nova posibilidad de, moi demandada polo sector e o sacrificio na explotación. Pero temos tamén que dotar dun servicio veterinario oficial de inspección a ese sacrificio e a esa e a esa, esa produción que se está a facer. ¿no? Entón, xa vemos que empezan a xurdir necesidades de, de que hai que atender eh, a inspección destes establecementos que están aí, non? e que o Real Decreto pois, pues, quixo impulsar por, por uns motivos de económicos e sociais non? e de flexibilidade. E esta é a cuestión. Temos unha serie de establecementos, eh, pequenos matadoiros, matadoiros móviles, sacrificio na explotación e mesmo establecementos de manipulación de caza e o que está sobre a mesa E a min constame que tanto a Consellería de Sanidade como a de Medio Rural teñen este problema sobre a mesa e como dotar este o servizo a estes establecementos. Porque isto supón ter que plantexar un nomeamento, ter que facer unha dotación, unha dotación orzamentaria, que a economía aprove, eso supón uns custos e un, unha xestión tamén para o que son os, os servizos veterinarios oficiais. O sea, isto leva un custo importante sendo moitas veces pois a, o número de animais que se van sacrificar nestes establecementos pois moi pequeno, non? Eh, e entón pode chegar a decir, bueno, pois realmente compensa podemos eh, poñer un novo dotar un novo veterinario, unha nova praza para este para este volumen de matanza. Bueno, ese, ese, é a cuestión que está sobre a mesa e que, que pode estar un pouco paralizando algúns dos proxectos. Temos o exemplo de Suecia, onde se dá este mesmo problema, ¿no? e nun artigo no que logo me vou referir, eh, ali, pois hai tamén pequenos matadoiros e establecementos de manipulación de caza. Entón, segundo este artigo, o, o autor deste artigo recolle que a inspección eh, nestes pequenos matadoiros e establecementos de manipulación de caza supón o 26% do tempo que se adica, polos servicios veterinarios oficial, á inspección ante morte e inspección postmortem. Porén, solamente supón o 3,5% da producción das carnes de armelis. É dicir, dámonos conta do, do, do custo e das dificultades que supón dar servicio a este tipo de establecementos. Hai que decir que, ademais, en Suecia, os operadores teñen que soportar prácticamente todo o custo dos servizos de inspección. Non é como aquí, que é algo que asume a administración. Ali os operadores teñen que soportar eh, pues, o, o gasto que supón os servizos veterinarios. E isto pode chegar a condicionar moito a viabilidade destas explotacións. Isto, este plantexamento, é o que levou o, o autor deste artigo, que se chama Reliability of Remote Post-Mortem Veterinary Meat Inspections in PICS, Using augmented reality livestream video software eh que foi publicado na Food Control no ano 2021 foi o que levou a levou este autor sueco pois pues, a realizar un estudo, no, no que íbamos referir seguidamente. E a solución que ele atopou para para conseguir dar servizo a estes pequenos establecementos de sacrificio, pois pues, sería o streaming, é dicir a transmisión de datos de vídeo e audio, pois, por exemplo, cun smartphone, e usando un software de realidade aumentada, que logo imos comentar en que consiste isto. É dicir, a inspección este establecemento se faría dunha maneira remota, usando pois, un smartphone o, e unha transmisión de datos en directo. Este é o plantexamento deste de, de artigo e de deste autor. A moitos de vos, supoño que agora vos pode sorprender isto ou levar as mans á cabeza e dicir, bueno, isto, isto é unha cousa un pouco demasiado radical ou como para dicirlo. Non? Pero bueno, por iso digo, eu creo que hai que ter unha, un espírito innovador. Non? Porque eu lembro que hai 20, 23 anos, cando se empezou a popularizar o correo electrónico na administración, pois pues, bueno, empezou, empezámoslo a usar, vimos a, a grande utilidade que tiña, E en cambio agora, eh o correo electrónico é algo prácticamente insustituible para o funcionamento da da administración, bueno, da administración y das empresas, ¿no? pero da administración polo menos, E ¿no? ademais, pues, o valor dos correos electrónicos que moi ao principio se cuestionaba, hoxe en día eh admítese perfectamente que un correo electrónico pois pues, teña un valor ante un tribunal, ante un juicio. o sea, non hai ningún problema nin tecnoloxía eh, primeiro aparece a tecnoloxía e logo acaba se ratificando o, o valor e a utilidade de Durante todos estes anos de estes dous anos, non estes anos non, estes dous anos de pandemia, unha as auditorías remotas é algo que se puxo moito en, en pulo, non? Porque o non poder facer eh, auditoría presencial, pois deu lugar a que que houbera que facer este tipo de auditorías remotas. A verdade é que a auditoría remota e eh, podese facer perfectamente porque eh mediante correo electrónico, mediante chamadas, mediante eh videoconferencias pódense conseguir moitísimos datos, todo tipo de documentos, de registros, podemos facer entrevistas, non persoal eh cara a cara, pero si sí, eh a verdade é que a auditoría remota, unha vez que o auditor eh coñece un pouco a técnica e, e como enfocala sí que é factible, e de feito na, na dirección xeral fixemos algunha de forma remota, e é, po, é posible conseguir moitos da, da información e dos datos que se precisan para facer auditoría. E, e, e durante este, estes dous anos de pandemia, pois, eh, houve moitísima auxe desta, destas auditorías remotas. Portanto, sabemos que isto eh, ten outra... hai experiencias ausentes. Quero aquí agora unha, un exemplo de auditoría remota que se fixo en Extremadura, e que a min eh, comentou má un compañeiro de Extremadura, que Juan Carlos Domínguez Bellarino, e é unha auditoría feita a unha industria cárnica polas autoridades nacionais chinesas. E foi unha auditoría remota. O objetivo era pois, a concesión dunha, da autorización de, para exportar a China dunha empresa cá. Entón, a, o que había era unha conexión por videoconferencia entre as autoridades chinesas e os auditores que estaban en China, e logo, noutra aquí en Extremadura, pois pues estaba os responsables da empresa alimentaria e, da, e dos da autoridade sanitaria de Extremadura. E era unha videoconferencia na que se iban pedindo datos, información, e se iba dando información que solicitaban os auditores. Ademais, había un operario que estaba cunha cámara nas instalacións desta fábrica ou deste matadoiro e iba transmitindo en directo con un vídeo todo facendo un percorrido por todas as instalacións. Pero de maneira que eran os auditores que lle daban indicacións donde tiña que mirar ou a cara onde tiña que mirar. E, por exemplo, se si o, o operario este que iba transmitindo todo a, gravando, o sea, transmitindo todas as instalacións, se si o auditor de, de China decía, para un momento, e mire para o teito, ele inmediatamente tiña que parar e, e poñer a cámara para o teito. Entón, a interacción era directa e era absoluta e daba unha fiabilidade total de que, de que o que se estaba vendo correspondía co que se estaba gravando no vídeo. E a auditoría fixo así, de forma totalmente remota, Foi unha auditoría moi rigorosa e, bueno, sin pois, ningún problema, se puderon comprobar todos os extremos que, en este caso, as autoridades chinesas querían comprobar. Por tanto, aquí temos outro exemplo de que isto mm, sí si se está a aplicar na práctica. Non? Podemos dar un paso máis adiante. A ciruxía remota. Aquí nesta imaxe vemos mm, uns ciruxianos empregando uns robots uns robots que permiten pois, actuar con precisión milimétrica e unhas escalas eh, increíbles, normalmente con técnicas de moi pouco invasivas, de microcirurgía. Pero que ademais non solamente son robots, sino que é unha cirurgía remota porque o paciente non está nin sequera nesa sala. Pode estar nunha sala situada a quilómetros de distancia. Entón, isto está, eh, está xa haciéndose y está permitiendo acceso a está democratizando a medicina porque está permitiendo que, que determinados países que no tienen una determinada tecnología sí que puedan recibir determinados eh, tratamientos o, o llevar a cabo determinadas operaciones que antes no se hacían si podemos hacer una cirugía remota ¿cómo no vamos a poder remotamente determinar se a canal dun polo, por exemplo, ten un aspecto que consideramos eh, apto para consumo. Deixo aquí a pregunta. Aquí temos, por exemplo, eh, neste caso, eh, o ciruxiano está usando un software de realidad aumentada, AR, Augmented Reality, eh, para facer unha ciruxía de espiña dorsal. O sea, con esas gafas se permiten engadir unhas imaxes para facer esta ciruxía. Por tanto, son novas tecnologías que xa se están a aplicar na medicina. O artigo o que me vou referir, que xa mencionei antes, é feito por Víctor Alkvist, e é o que fixo foi precisamente ver a reliability, o sea, a confianza que podía haber nunha inspección mm, feita de forma remota, en este caso era con porcos, nun matadoiro sueco de porcos, e ver se si un veterinario facendo unha inspección remota chegaba aos mesmos resultados que un veterinario que estivera in situ. Este estudo eh, foi feito no ano 2019, durante 27 días, e como le des aí, pois, eh, unha mostra de 400 canais de, de, de porco cos órganos correspondentes. Non? o plantexamento vese aquí claramente. Había eh aquí tedes a mostra, a mostra eran 400 porcos, entón había un auxiliar oficial que eh separou eh vale, non podo mover isto. Que separou, pues, eh separaba esas canais e eh tanto que tiveran algún tipo de achado como que, que foran totalmente normais, pero bueno, para dar un grupo de control. E es, esa mostra era observada ou inspeccionada tanto por un veterinario que estaba en, en remoto e eh, había un técnico in situ que transmitía as imaxes cun móvil e que este veterinario en remoto podía ver a través do móvil dese de de operario e outro veterinario que estaba eh, in situ. ¿no? O sea, iba a comparar Si este veterinario que estaba in situ e este que estaba remoto recibindo as imaxes que lle mandaba un operario cun móvil chegaban ao mesmo resultado, as mesmos eh conclusións sobre esas canais, non? Que eran a réstid, quero dicir, separadas, o sea, que el eh este operario separaba as canais, con eso conformou a amostra. E o planteixamento era ver si eh chegaban as mesmas conclusións sobre a mesma amostra. O resultado é que eh eh o, sea, o as conclusións as que chega Victor Aldis neste artigo é que eh son moi prometedoras. O resultado, é o sea, que de forma remota podemos facer unha inspección casi coa mesma fiabilidade que in situ. Sempre eh bueno, pois é, é o que que chegou, bueno, né? Aquí nesta tabua tedes eh os códigos de clasificación das diferentes alteracións ou causas de comiso das canais. Isto tamén é algo que que se fai nos nosos matadoiros, ¿no? Os códigos de clasificación das diferentes causas que provocan o comiso da canal. Isto é eh estas son eh false arrested en uh, totally condemned. Estas son las, as que se separaban, pero logo eran, o sea, eran aptas para consumo. ¿no? Como vedes o o porcentaxe de de acordo que había entre o o veterinario e o inspector en in sitio e o veterinario remoto moi alto. Ves aquí nesta última columna é altísimo, ¿no? 99, depende un pouco das causas, pero sempre estamos en en valores moi E logo aquí, bueno, este estudo ten unha base estatística bastante potente porque ele quería usar uns, uns parámetros estatísticos que se tiran para comparar, que son estes, estes coeficiente cogen capa, en fin, eh, vese que o traballo se si o ledes, que é accesible, pois pues ten unha base estatística precisamente para poder comparar con, con fundamento estatístico se si estes acordos, estas observacións había, eh, eran comparables ou non. Ademais dixo eh, de, o sea, neste neste traballo que fixo Victor Almis, había un operario transmitindo con un vídeo as imaxes dun, pois pues duns órganos ou dunha canal a un veterinario que estaba en remoto. E usaba un un software, esas imaxes estaban engaridas con software de eh, realidade aumentada, que consistía nunha man a la man, la man eh, aparecía sobre as imaxes que se transmitían no vídeo aparecía unha man dicindo mírame aquí, mírame lá e así a interacción entre ambos era moi áxil moi eficiente, entón se podía facer a inspección, mírame este bulto mírame este tal, tal, ou diríxete aquí, diríxetela, entón era moi fácil eh, seguir as indicacións do veterinario remoto para operar Ben a realidade aumentada No, non sabía o que era realmente hasta aí pouco forma, aquí tedes un pouco un esquema do que é a realidade aumentada se si si entendemos un pouco un, a, a realidade e a virtualidade como un continuo aquí, por exemplo, estaríamos no mundo real e aquí está a realidade aumentada que seguimos vendo o mundo real pero eh, poñemos determinadas capas ou pintamos a realidade con determinadas información ou con, determinadas imaxes para poder entendela ou, ou aplicar determinadas funcionalidades. Imos, estamos vendo o mundo real, pero pintamos sobre ela determinada información ou determinadas capas que non están aí para nos poder interpretar a mellor. Neste caso daqui, na, na, no mundo virtual, bueno, pues ese pode ser o mundo dos videoxogos ou, ou, das películas, pero bueno, non simplemente nos vamos a, a mover no mundo da realidade aumentada, que ten, eh, por certo, moitísimas aplicacións xa no mundo eh, laboral e en moitos aspectos. Non? Seguramente moitos de vos, pois, eh, os que teñen fillos ou sobrinhos, oíron falar do Pokémon GO. Aquí tedes como sobre unha imaxe real que este camiño pois, aparecía a figura dun Pokémon que había que, que capturar. Isto pois é realidade aumentada, porque este é a, a capa que se sobrepón sobre a realidade o igual tamén coñeceres que no catálogo de Ikea pois ti podes saber como vai quedar un determinado moble ou xeto de Ikea usando a realidade aumentada. Aquí vedes nesta foto como xa esta estantería xa que está na realidade, non? O que non está son este, esta estantería branca e este, non sei como se chama, este especie de asento que son os que vende Ikea e ves un pouco o tamaño, faste unha idea de como queda na, na sala. Non? isto é a realidade aumentada, isto está a usar no mundo do marketing e, da, do, ampliamente xa. Non? Pois pues hai unha marca de reloxos que ti eh, podes ver xa como queda o reloxo na túa man, de tamaño, etc. Unha coñecida marca de reloxos tamén ten esta, esta tecnoloxía. Ou a realidade aumentada tamén se usa no mundo da construcción. Pois, por exemplo, con que a realidade aumentada este plano que é eh, bidimensional, pois podelo ver dunha maneira bidimensional co cal evitas facer as, as típicas maquetas, faste unha idea moito máis eh, axeitada do, do, do resultado da, da obra que se está construída. A realidade aumentada ten moitísimos usos e, e, e medicina tamén, como veremos. Né? Por exemplo, a ciruxía, o que fai a pintar información sobre a realidade. Non? Nos temos aquí esta imaxe real do, do do cerebro, ¿no? E aquí o que aparecen son os vasos. Isto é o que son os vasos que están pintados e isto axuda o ciruxiano a localizar e a e a entender mellor toda a estrutura anatómica para actuar, ¿no? Isto é, eh, vedes como como aparecen aquí estas eh imaxes sobrepostas á realidade, ¿eh? por iso se chama realidade aumentada e isto permite ao ciruxiano, pues, eh, actuar con moitísima máis precisión pois, pues, eh sin, eh, sin risco, con menos riscos, etcétera, né? Isto estáse eh aplicando pues, en neurocirugía. Ademais, eh bueno, decirvos que que no mundo da industria alimentaria, saltando un pouco do tema, pero bueno, con relación, hai xa moitos aspectos da inspección de alimentos que están automatizados, ¿no? Por exemplo na, nas clasificadoras de ovos, pois pues hai moitas que xa non teñen a aquela cámara de miraxe que había, senón que hai unha máquina que xa detecta automáticamente os ovos socios sucios er, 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 e rotos, non? Eh, entón xa non hai que xa se prescinde un pouco dun operario que teña que estar na cámara de miraxe mirando os ovos coa luz, non? Aquí nesta zona pois pues, hai algunha que xa ten este tipo de de clasificador automática de ovos que permite automáticamente detectar eh, os ovos eh, socios, eh, sucios e rotos. ¿no? Aquí, bueno, é un pouco como se vería, ¿no? e aquí pois pues, os, os ovos sucios se irían por un lado, os expulsa, e os rotos pues, tamén os, os eh, que teñen fisuras pois pues, tamén os detecta. ¿no? Esto que está eh, a facer é a facilitar moito pues, a, a inspección e a forrar pues, eh, tempo de incluso é máis eh, hai menos erros humanos porque na inspección realizada por, por operarios pois pode haber máis erros por despiste ou polo que se xa isto é realmente moito máis eh, exacto e moito máis eh, fiable non? tamén eh, pode haber mm, hai, inspección automatizada nas froitas. Mm? Neste caso, pois, pues, con hai unha serie de dispositivos que una... usando un determinado tipo de luz, pois pues, eh pode detectar pois pues, as alteracións na na superficie da froita. Isto é deste artigo que cita o, o propio Víctor Almis cita este artigo no seu na bibliografía do seu. E vemos como pois pues, neste mesmo artigo, como esta... por exemplo, neste caso son mandarinas, pasan por un por unha cinta e con esas cámaras pois, pues, se poden ir eh, seleccionando as que están eh, en perfecto estado e as que son hai que eliminar. Sería un pouco a maneira que, que, a luz, pois, pues, eh, que as luces que inciden sobre a superficie destas de froitas pois, pues, permiten eh, detectar a, como se, o estado desta, de desta froita. Bueno, no, no traballo de, de Víctor Almis nese matadoiro de Suecia, el usaba simplemente un móvil. O sea, non necesitamos a tecnoloxía para, para facer unha inspección remota. Eh, non é, é pode ser é algo que todos temos de, na nosa man, que é un, un smartphone. Hoxe en día todo o mundo, prácticamente todo o mundo ten un smartphone. E con iso xa se podería facer a inspección remota ou ben con tablet. Non necesitamos máis nada. Sin, sí, eh, ainda así, se pode eh, mellorar usando o, con lentes de realidade aumentada, que é máis cómodo porque, bueno, eh, tesas máis libres e a lente vai eh, gravando e eh, transmitindo todo o que ves e, e aplicando as funcionalidades de, do software de realidade aumentada sobre a superficie que ves. Pero isto non sería necesario. Estas lentes, bueno, pois pues cada vez están eh, están a, a, xurdir agora con moita forza neste ano e, e poden ter un desenvolvemento importante no futuro. No? Eh, hai máis modelos que que isto agora igual ainda está empezando, pero nun momento dado pois, pues, eh, seguramente teña un, un desenvolvemento moito maior e acaben, acaben sendo moi populares, non? porque teñen, permiten moita aplicar moitísimas funcionalidades. Aquí, por exemplo, temos eh, nunha industria cárnica, pois pues, eh, en este caso, bueno, a carne xa está envasada, vemos como en operaria que ten unhas gafas de realidade aumentada e posiblemente, pois, pues, esa, con esa co software que teñen esas gafas, pois pues, pode estar lendo unha etiqueta ou, ou interpretando un código de barras ou registrando determinadas cousas. Todo isto son funcionalidades que se poden engadir eh, en no software de, destas de lentes e permiten realizar o traballo dunha maneira máis eh, cómoda e máis fiable e, e máis segura, e máis rápida tamén. Por tanto, un pouco o plantexamento é que, que non é non é tan des que é extraño pensar, no? que, que temos un matadoiro industrial onde non nun matadoiro industrial onde igual se matan 20.000 polos ou galiñas e onde non se fai unha inspección ante morte, A inspección post morte se fai simplemente por mostraxe, que vai haber moitos polos que que non non cheguemos nunca a ver nin antemorten, nin na posmorte e podemos comparar ou decidir se isto é máis fiable que, por exemplo, o sacrificio nun pequeno matadoiro ou nunha explotación onde si sí podemos fazer unha inspeción antemorten, en dado o escaso número de de animais que constituen a partida e onde poderíamos levar a cabo unha inspeción posmorte de forma remota sobre o 100%, por exemplo, de todas as canais. Eu creo que isto é Eh, asumible, por lo menos para considerarlo y para plantear hacer un, un trabajo o estudiar si esto es viable para hacer eh, en Galicia. ¿no? ¿Qué se gañaría? Bueno, pues eh, si no decidiéramos intentar aplicar eh, esta tecnología simplemente usando un móvil, que todos los inspectores tenemos, apoiados por algún tipo de software de realidade aumentada que igual ese software pues, o que podía ter pues, por exemplo sería unha galería de imaxes das alteracións máis típicas das canais ou por exemplo que ese software porque en principio é posible engadir nesas funcionalidades que se queren, no? por lo que me comentaron pues, Nese software por exemplo ajudar a, a topar os ganglios das canais usando este esta red, estas gafas de realidade aumentada ou con móvil. Pois que se gañaría? Pois por exemplo, eh sería un aforro de tempo, porque o veterinario poderia, non teria que desplazarse, de diñeiro evitaríamos os desplazamentos, permitiría unha xestión moito máis racional dos recursos se diría para a formación de outros inspectores, porque o que, o que esas imaxes que se capturan de forma remota poden ser transmitidas a calquera que estea recibindo. Incluso pode recibir a, a, a asistencia dun técnico que si tes dúbidas dunha canal que estás vendo, pois podes transmitir as imaxes a alguén que te asiste de forma técnica e che diga, oi, pois eso eh, un especialista que che pode axudar a, a decidir eh, sobre esa canal xa digo, ten unhas posibilidades formativas enormes, tamén de transparencia, porque o que ti estás vendo é posible que o vexan outros e que, e que seja algo que, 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 se, que é máis transparente, porque todos poden comprobar realmente verificalo, e que axudaría tamén, na, por suposto, nas tarefas de supervisión de, de control oficial. Estas serían un pouco son as vantaxes que poda haber de de empezarmos a, a a de plantexear, de decir, bueno, podemos usar a inspección remota nas nosas nestas pequenas explotacións para estes usos, bueno, pues estas serían as as vantaxes que que poidiamos obter. Eu entendo que que esta tecnoloxía pode chamar un pouco a atención e e causar recelo entre moitos dos nosos compañeiros, dicir, bueno, unha tecnoloxía nova, isto rompe co que era tradición, ou mesmo que a vexan como unha que isto vai a producir unha reducción de persoal. Eu non o vexo así. Non é unha reducción de persoal, isto é, é, máis ben é axudar o persoal que existe a facer mellor o seu traballo e dunha forma máis é, eficiente, non? e logo tamén eh, dar viabilidade ao servicio de control oficial, porque, como vemos, se si xurden todas estas pequenas explotacións de sacrificio na explotación, pois pues vai ser difícil dar ese servicio que todos queremos dar. ¿no? Entón, velo máis ben como unha xuda, non como, como unha, un problema para reducción de persoal. Por suposto, ten que haber garantías. O sea, non se pode, isto hai que facelo dentro do marco dun procedimento axeitado, despois de validálo, ten que ser eficaz. Eso, eh, hai que estudar, non é lanzarse unha, de calquera maneira unha piscina sin agua, non? pero si, eh, sempre que se den unhas circunstancias se pode eh, e, se e se valida un procedimento, pois pues se podría chegar a aprobar. E, por suposto, nunca ten que supoñer un, un risco, un aumento do risco para o consumidor. O sea, se, si, se si aplicamos esta tecnoloxía é para conseguir eh, vantaxes, para conseguir eh, beneficios, pero non para nunca, en ningún caso, para aumentar os riscos aos consumidores. Ne... Eh, moitas veces, cando facemos o control oficial, eh, non se trata de, de facer os controles oficiais porque sí, sino que queremos eh, cumplir os determinados objetivos no? pois de, de, que están no, nos programas do PNCOCA. ¿no? hai o sea, un objetivo de alto nivel, logo hai os objetivos estratégicos, logo facemos os nosos controles oficiais e temos un grau de cumprimento dos mesmos. Pero o que hai que ver é realmente o impacto que ten ese control oficial pois na, no control da cadea alimentaria e na sociedade. E, ese, e iso é o que hai que mirar, pois, por exemplo, se empezamos a usar estas novas tecnologías, eso pode ter un impacto positivo na sociedade e nestas explotacións, porque vai facer e máis que mirar en sí, se facemos a inspección post-mortem dunha maneira ortodoxa ou a inspección antemortem tal como se viña facendo de forma tradicional, o que hai que ver realmente somos eficaces e estamos conseguindo, porque é o sentido último do control oficial, non, non é facer por facer, sino que haxa unha eficacia e que teñan eficacia e impacto o impacto que se busca na sociedade, non? que sería ese último elemento. E vou lembrar que o que o Real de 1986 ou 2020 pois xurdi un pouco para dar resposta a, a determinado tipo de explotacións que están relacionados cos circuitos curtos de comercialización e xurde un pouco para revitalizar as zonas rurais que cada vez están despoboando máis para que a xente faga proxectos no rural, para que chegue xente nova rural, eh para aumentar tamén a conciencia ambiental, bueno, para todos estes eh cuestións que vemos aquí. Entons, se si, si o, o a a lexislación busca determinados efectos no medio rural, tamén hai que eh mirar a maneira de que eso se chegue a a a a, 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 facer, o sea, a ser factible, ¿no? Porque si no pues, a legislación perde un pouco no o seu efecto, ¿no? Que se busca eh, a min constame que, que tanto o medio rural como sanidade que están saber que en Galicia hai dous proxectos xa, por exemplo, de matadoiro móvil, pero que teñen sobre a mesa eh, o problema de como dar resposta ao incremento a esas necesidades de inspección que, que suporía. E ¿no? esta pode ser unha solución porque tería esas ventaxas, de, su, suporía unha reducción de custos, incluso unha reducción dos desplazamentos e de da pegada de carbono das inspeccións, si se se quere chegar tamén a, a, a valorar ese tipo de cousas. E ¿no? este é un pouco o plantexamento do que quería decir. Eu creo que hai un proxecto que hai aquí unha, un proxecto que se podría levar a cabo. En Galicia temos xa empresas que teñen esta tecnoloxía da, da realidade aumentada, que están traballando con ela, e, e logo, en canto a equipos, simplemente non é necesario comprarse unhas gafas de, de realidade aumentada, sino que con móviles mesmo se podría empezar a facerse algún proxecto piloto, e penso que sería unha maneira de, de dar resposta a estes problemas que se plantean. E as conclusións pois, son estas. Eh, Penso que se pode explorar a posibilidade de, de, de empregar estes avances tecnolóxicos para mellorar o servicio veterinario, que nunca vai supoñer unha sustitución do control oficial, xa o sea, vai ser sempre un complemento. Se si se chega a facer, bueno, tal como se pode pensar agora de antemano, se se chega a facer este tipo de inspección remota, por suposto, estes establecementos seguirán sendo obxeto de visitas in situ, pero igual non teñen por que estar, non temos por que estar sempre in situ vendo o mesmo establecemento. Unha vez que sabemos que o establecemento ten un determinado nivel de hixiene e nas nos operacións pois pues, podemos empezar a a complementalas con con inspeccións remotas, E ¿no? logo nada, manter un espírito de de estar abertos ás innovacións e ás posibilidades que que poidan vir. E este é un pouco o que que vos quería contar. Eh, non sei se si queredes si facer algunha cuestión. Bueno, gracias, eh, Luis. Eh, aquí hay que no se oye unos aplausos ni nada por estilo. Bueno, o sea, es una cosa muy, muy aséptica estas cosas. Entonces eh, hay que adaptarse. A mí me parece una cosa extraordinaria que se puede hacer con las nuevas tecnologías. y hay que ayudar a que a que nos puedan ayudar a hacer más cosas con menos bueno, Muestran más cosas, en, en definitiva, ¿no? E, eh, mm, por suposto, a xente que quera facer calquer tipo de, de consultas, pois pues, ten a súa... Creo que están habilitados para poder abrir o, o micrófono por eles mismos. Agradeceríamos que colocaran a cámara tamén para saber, bueno, para saber quen é que, que pregunta, xa que isto é tan así, pois, pues, unha interacción sabendo como se fala, pois pues, as expresións é moito mellor. Entonces, bueno, calquera persona eh, que abra o micrófono e eh, que se lance a facerle calquera dúda ou cuestión que teña con a magnífica exposición de, de Luis. Eu, sí. Eh, mentras pensades unha algún tipo de pregunta, si igual quedastes un pouco así, non sei, flasheados por este tipo de das novedades, non? pero sí si me gustaría... ¿Qué falta luz Luis, que parece que está siguiendo entre las tiendas Sí, tibas? sí, lo que estuvo aquí, espera un momento En la línea anochece, pero bueno En fin, hay algo de luz cara. Ahí está Bien, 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 ahora sí Sí Luis, continúa Perdón, que falaba moito de tecnoloxía, pero estaba aquí cunha vela. <laughs> bueno, non sei se alguén se quere animar a preguntar algo. eu mm... Si me gustaría eh, poñervos un vídeo. Un que... vídeo, eso. Que é solo un minuto, pero queda moi claro a... É un exemplo moi claro de como de funciona esta tecnoloxía. E é nunha... E a ver se o atopo e, e, despois se queredes desmentar pensar esa pregunta. É eu, vamos a ver, o vídeo dura moitísimo máis, pero hai un minuto en concreto uh -huh. en que a ponente dese de vídeo, que é unha ciruxiana, fai unha, unha conexión en directo e é moi expresivo de como funciona esta tecnoloxía. Então, a ver se o atopo. Aquí Félix eh, plantea no chat eh, Félix plantea que pensa que é un tema que así se primeiro un cambio de mentalidade por todos nós, non? É o que... O que manifiesta el, me imagino que sí. Que se gira unha mentalidade. Si, sí, claro. sí, por, por suposto. Bueno, esto non hai porque lanzarse unha pintura a unha piscina sin agua senón que hai que estudalo para hacer un proxecto igual non é agora o momento pero bueno, sí que está empezando a, a xurdir pues, con, este, con estes matadoiros móviles que veñen en camiño, pues sí que está eu penso que está sobre a mesa cómo dotamos los servicios veterinarios de este es matado virus. ¿no? Y ahí hay varias posibilidades. Pues hoy, pues una de estas puede ser igual usando esta tecnología en remoto, ¿no? Si os parece, voy a compartir Dale. este vídeo. Es solo sí. un minuto y pienso que es muy, muy, muy claro de cómo... Sí, sí. A ver, ahí está. Es un TED, me imagino, ¿no? Sí. Sí. Boa, está un poco para atrás. Está non no hai problema sí, vamos a ver. Ela está explicando o o uso de a realidade aumentada para medicina, ¿no? Uh -huh. entón, para para ciruxía. Escoitades ben, ¿no? Sí, sí. entón nun determinado momento conecta en directo, o sea, muller esta, a muller está, a conecta en directo con un ciruxiano que vai facer unha operación e a fán comezan a facer a operación en directo ali E eso que ides ver agora. Vale. Esto tiene cuatro años ya, esta mujer es una cirujana libanesa y bueno, está dando un test ahí. Y lo que quieres ver ahora eh, cómo, cómo conecta y cómo funciona esta tecnología de realidad aumentada para una, en concreto una artroscopia, vaya a hacer una operación de, de menisco y cómo se conecta ella que está dando a charla con un cirujano que va a operar. Ahora que ando a mostrar. Que pasa que debes estar escoitando tú por auriculares que non no oímos nada. Ah, non oímos ah, nada. No, debes estar escoitando por auriculares tú. Pois, pues, vamos a ver. Eu estaba escoitando, sei todo feliz, pensando que escoitabas. Non estamos moito a risco, pero entende. Pero, pero non sei por que non se escoita. Terei que quitar os meus auriculares. Que non sei por que... Prova, prova, se está. Espera un momento, ¿eh? si se non se se pode ler, ¿no? Porque están, a ver, a ver, porque a ver, están a falar. No. Luis aquí, bueno, aquí está sinalando co dedo, paixiño. Se si non vou explico eu. Aquí está sinalando o dedo, este realmente esta man é a realidade aumentada. Agora xa entraron dentro do xionllo e está sinalando os, os meniscos co dedo onde hai que operar. E dice, hai unhas zonas que están ben. los que está mal y después pues vas a tener que cortar aquí y aquí... Bueno, ...bueno, bueno, bueno... ...está bien... ...primero yo ...aquí, vamos a repetirlo un poco... ...primero yo di dónde... ...dónde tengo que hacer las incisiones... ...para hacer artroscopia, aquí está diciendo... ...esto es realidad aumentada, eso que se mueve ahí... Uh -huh. ...aquí está diciendo dónde tengo que hacer las incisiones... ...y después entran... En directo, eh, miran cómo están los estados meniscos y entonces opera. Y luego la se acorta, si lo dais a seguir. Aquí hay una pequeña. Desperfecto, bueno. En esta zona está bien, sigue un dedo aquí. como vedes a interacción entre ela que está na sala de conferencias e o ciruxiano é total é, non hai aquí di que, que a articulación está ben está. xa, xa, corta xa, xa, xa o despide para que o home siga ca a súa operación uh isto -huh. bueno, podelo ver en... por suposto está en Youtube accesible non bueno, xe... Bien. Al. se atreve a alguna pregunta máis? imagino que esta tecnología eh non é o mismo que vela en 2D que en 3D. A tecnología 3D está ainda un pouco faltalle pode desenvolver, ¿no? Porque non é o mismo, sobre todo nas operacións, me imagino que ver o que é un 3D pois pues non é o mismo que velo en dúas dimensións. Imagino que será eso. No temas de inspección, non creo que sean, penso eu, non, non debe ser moi moi Muy A ver, Deu, eh, tal Hola. Como... Sí, sí, sí. Eh, yo tengo una pregunta. Bueno, soy Isabel. Ah. Eh, bueno, lo primero, Luis, gracias porque ha sido una charla que ha sido muy claro y conciso. Y mi gracias. pregunta es: ahora mismo en Galicia ya está haciéndose esto con la realidad aumentada y el streaming en los pequeños mataderos o en los móviles o todavía no y es de cara ao futuro a corto plazo Pois non se está a facer nada ou seja, precisamente a charla esta o que pretende ser unha chamada de atención para que se plantexe a esta inspección remota para determinados casos que seria, pois, por exemplo, estes pequenos sacrificios na explotación, que igual son seis, sete polos, entón non compensaría o desplazamento a talí ou para un matado aeromóvil que era un pouco que o plantexamento deste artigo de Víctor Alvis que vos falaba. Non? De momento non se está a facer nada. O que hai en Galicia, o que hai en Galicia xa é a tecnoloxía. E hai unha empresa que si, eu falei con ela e dixo esta tecnoloxía, bueno, o que nos pidades que se fai sin problema. É unha empresa que, bueno, está en Coruña e Vigo e polo menos hai unha que di que xa están traballando moito con realidade aumentada, por exemplo, para mantemento. Para mantemento dun equipo, sin necesidade, por exemplo, de que veña o técnico especialista a, a túa fábrica, cun móvil ou cunhas gafas, el vai dicindo, quita este botón, corta este cable, tal, e cunha precisión non desitas que vaya para ali. Entón, supón un aforro de tempo e de dinheiro brutal. E esa tecnoloxía está disponible. O hardware é simplemente un móvil, o sea, un smartphone. Poderíamos empezar a facelo. Eh, no caso de do autor este sueco usaba un smartphone, non usaba gafas de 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 realidade aumentada. Usaba un smartphone que con a luba, eh, bueno, un soporte que daba encima da man. O sea xa que a tecnoloxía xa temos nas nosas mans. O, o esta cousa que temos no peto, o smartphone, é algo moi potente. Pero lo que falta é disponibilidade, vaya. O que falta é que que as autoridades eh os responsables lles gusta a idea, veix, que pode ter viabilidade, que pode ser beneficiosa e que pode ter Eh, que pode servir para algo e facer un estudio e validar e decir, oi, pois, pues, por que, por que non a facemos? Ou facémonos un estudo parecido que fixo Víctor e o facemos aquí en Galicia ou donde sexa pois, pues, se isto vale e os resultados feitos por unha inspección remota son equiparables eh, cumprindo unhas determinadas condicións aos que fai un inspector in situ, oi, pois, pues, por que non, non? Sería, desde logo, para dar viabilidade a estas pequenas explotacións, que foi o planteamento inicial. Comento no chat, Mercedes Clemente, si que no matadero de aves de Galicia realiza esa clasificación de canales de polos con un sistema semellante ao que comentaches para afroita ou ovos, permitindo a clasificación por pesos, calidad das canales, etc. Ah, pois, pues, moitas moi gracias, Mercedes, pola aportación, porque non nos sabía y mira una pena que no te hubiera falado contigo previamente porque me dabas este dato y la verdad que muy interesante bueno pues por eso están estas cosas también decir que bueno que este software esta realidad aumentada serviría para un matadoiro normal o sea ti con un móvil y con este software pues igual ayudaría pues a una de por ejemplo puedes cargar una galería de de imágenes de lo que son fígados alterados y los aspectos que tienen e iso axudaría pois, pues, a, o inspector que está facendo a inspección in situ tamén, pois pues, sería unha axuda, non? Xa o sea, que non ou para localizar os ganglios, porque tipo é eh, introducir os elementos anatómicos que se interesan, o mesmo que veíamos na, na que localizaba os vasos de cada paciente, pois pues, aquí tamén serviría de axuda. O sea, que as posibilidades están aí e por eso digo que Se si temos un espírito aberto, pois, pues, por que non? Podemos podemos intentar mirar isto, non? Aí estamos, nós co tema dos matadeiros pequenos e eh, das aves e eh, con todo iso andamos loitando por ese tema que sería unamente, ¿no? para para poderlo facer, non? Esa esa era a idea a, a idea que que deu lugar a isto, vende aí, o sea, de de como da servizo estas pequenas estas pequenas ¿Sí? explotacións con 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 as cantidades de sacrificio moi pequenas, non? Eh, por exemplo, nos son unha, unhas xornadas que houbera que participara Diego Rois, que está aquí presente, pois falábanos dun matadoiro de Asturias que mata o Pitu Calello, e eh, creo que mataban eh, 80 polos un día a semana. Non? Uh -huh. E o, o, goberno asturiano puña unha, un veterinario para estar ali. Cinco horas, pois, eh, con 80 polos. Compensa? Bueno, pois pues, sí, neste caso sí pero no sei sé, ata que punto, ¿no? Pero pero bueno. Eh, María sí. Pilar García, Luis comenta que moitas gracias, Luis pola túa inicia iniciativa, o importante penso é que a administración crea e decida tamén tomar a iniciativa. Algúns proxectos poderíamos colaborar servir como proxecto piloto. Ah, pois pues mira, eso todo é falalo. A ver, eu desde logo vou tentar, vexo que está aquí Félix, que é xefe de servizo, e vou intentar falar en sanidade con, con, con xente de sanidade por ver se si se animan a, a facernos aquí algo parecido. ¿no? O sea, sería bonito, sería un proxecto que se pode levar a cabo e, eh, e que temos, ademais, eh, motivos para leválo adiante, porque xa hai xa dous matadoiros móviles que veñen en camiño e todas estas salas de sacrificio que na explotación que están supoño que haberá algunha xa en camiño tamén para autorizar pois isto vai supoñer un aumento da, das demandas de, de inspección que, que por certo en Lugo pois por exemplo outro día comentábanos que o co tema da caza da, da, da sala de manipulación de produtos da caza que hai en Lugo pois que lle supoñía un trastorno bastante grande ter que atendela ou xa, que Isto uh -huh. vai eh, hai motivos para, para, para considerarlo. Muy ben. Alguén máis anima? Eh, no, quería comentar eh, son, son eh, que me chama a atención que despois de, de un ano no, de estar en vigor o decreto 1086 no, de, que xa permite o tema dos sacrificios na propia explotación para aves e lagomorfos eh, que, polo menos na nosa zona, eh, que ten, un, sobre todo no Concello de Vila de Cruces, pues, un, un número importante de explotacións artesanais que, que podían ser candidatas a, este, a esta fórmula, eh, de momento non se fixo ningún a sala de matanza nestas explotacións. Eh, chámame un pouco a atención, que a demanda da de impresión que inferior a que a que podía esperarse en un principio. No sé si también es un poco eh, poco tiempo, un año, para que las para que, explotaciones decidan hacerlo, decidan hagan las instalaciones adecuadas y tal. Seguramente poco a poco irán apareciendo. Eh, era, no sé si Diego, eh, si Diego Royce, que está muy metido en este ambiente, eh, tenga algún dato o al respecto. Es de, si, si hay mucha demanda de este tipo de de Matadoros, una no propia flotación No sé si está Diego, a ver si está o no está. No ves. Antes estaba, pero... Okay. Ahí se está apareciendo. Espera, espera. No sé si me escucháis. Sí, sí, sí perfectamente. Bueno, nada, simplemente comentar busque que... A ver si, me, si se co... Bueno, se me escoitades agora comentades que estamos te Vale a ver. Nada, simplemente dicirvos que a ver, si sí que existe demanda na fase na que estamos precisamente agora é a de de que se lle o que fixemos foi eh, enviarlle a, a a a precisamente a Consellería, enviar un documento de unha proposta que temos sobre sobre a... Eh, bueno, pois pues, pues hacer unha guía de boas prácticas, pero estamos desde o mes de setembro sin que non temos resposta ninguna. Eh? Entón, pois pues, eh, pues por eso eh, as, as, noticias que temos, que tamén falando coa sú dirección, de, en este caso de Gandería, Medio Rural, nos comentaban que o, o, o que hai a eh, espera desde os servicios de vosos de sanidade a ver que resposta se lle dá a este tema da inspección veterinaria, porque non saben moi ben, e, bueno, como comentaba Luís, que non se saben moi ben como, como, como aplicar o, o, o proceso da, da, da inspección. Está un pouquinho aí parado nese momento. Entón, casi a demanda que comenta José Luis é, é bastante pequena. Eu a mí recórdame un pouco cando se creou o registro de explotacións avícolas artesanais, que en ese caso o que sucedeu foi que, que, que se creía tamén que iba a haber unha demanda enorme de que se iba a registrar todas as explotacións, pero ao final agora mesmo as explotacións artesanais en Galicia non chegan a 200. Entón, penso que as salas de sacrificio e explotación van ser moitas menos das que, das que todo o mundo se cree, porque tamén o, o, o produtor ten que fazer un investimentos. E esos investimentos pues, tenden a ser, tenden a ser eh, bueno, un pouquinho elevados. Non? E entón, o millor pois, non é algo tan que se vaya a ser tan, tan, tan fácil. Por lo tanto, na zona de Vila de Cruces si que se está espera un pouco de decidir tamén que, que decisión se toma desde a inspección veterinaria de sanidade. Eh, aproxima, pero, pero os contactos que temos e non, non é que vayan ser tampouco tan tan numerosos. Tamén hai outra outra eh, capón de Vilalba que o que, que tamén están precisamente no mesmo. Desde a inspección sanitaria en Lugo, desde de sanidade pois pues, nos comentan o mesmo, non? Que a ver se si para este próximo ano pois pues, pode haber unha unha Como nos contábamos desde a, desde a nosa organización pois un pouco a, finais de, de que este ano pasado de no Nadal que pudera haber xa algo un pouquinho en, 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 en perspectiva, pero non, non foi o caso. Non? Entón, eh, bueno, eh, casi un pouco desde o punto de vista do sector privado devolvemos un pouco a pelota. Eh, con isto que plantea a Luís, a ver como se pode, se pode artellar todo, tamén eh, o, as organizacións tem, temos servicios eh, de privados veterinarios no, que podemos tamén colaborar moito nesta inspección como auxiliares oficiais, se si é considerable, e, eh, e eh, bueno, eh, na zona do Odeza sí que hai unha demanda importante, importante, pero bueno, pero que, que non vai ser pouco tanto como, como todo o mundo se pensa, que vaya que cada produtor a facer a, a súa sala de sacrificio. Hai matadeiros que están funcionando ben tamén na zona do Odeza, e entón, pois pues, bueno, eh, simplemente un pouquiño o sector privado está esperando un pouco pola polo que lle digamos nós os veterinarios tamén, simplemente eso. Gracias, Diego. se ninguén quere fazer máis preguntas non sei se moi ben, bueno pois, boas tardes a todos En primeiro lugar, pedir disculpas por incorporarme tarde, pero tive que acompañar un familiar a unha revisión hospitalaria en primeiro lugar, pois, pues, felicitar a, a Luís, eh, pois, pues, abre os nosos ollos un pouco a as novas realidades que veñen no futuro. Como todas as cousas, pois, pues, hai que empezar a se construir pouco a pouco. Porque vos imaginad, vos mismo, no, en estes temas tan avanzados, o primeiro que se faría en Galicia, pois, sería a ver que é o que se pon diante da parede, que é o que se pon detrás da parede ou xa no camión. E entón, con todas esas cousas, é dado pois a homogeneización de sueldos que hai, que penso que non fai xusticia para nada a profesión veterinaria, pois hai moitos factores que ao mellor pois, eh, ralentizan isto. Pero o tema de, da seguridade alimentaria, ten que tratarse con eso, con seguridade. Entón, pues, a de paso que se farían estas cousas, hai que atar moitos outros cabos en relación pues, co, co tema de que non se haxa espacio para a pillería correspondiente pues, que, que sempre aborda en todos os temas onde hai asuntos económicos polo medio. Entón, pues, moitas gracias, Luís, por abrirnos o, os ollos, por, por atraer estas cousas eh, innovadoras á academia e eh, o oalla pois pues, podamos eh, ter outras charlas onde se profundice e eh, nos vayas contando pois pues, como vai avanzando todo isto. O gallá vaya en beneficio da profesión, en beneficio da sociedade. Así que nada máis, moitas gracias a todos. Moi boas tardes, eh, quedamos para para as se vos parece. Moi ben. Gracias. Hasta logo a todos. Moitas gracias. Un saúdo. Chao, hasta chao, luego. gracias Luis. Hasta luego, chao. Hasta luego. Gracias, hasta luego.